Así que, sen máis, imos continuar con estas charlas. Antes de rematar a mañá, temos agora de FIZ, despois chegará tamén Iago Iglesias, e para pola tarde, lembrade que quedan as de Fran Justo e Óscar Gil Sanz. Así que, sen máis, damoslle a benvida a FIZ Rodríguez, actual segundo adestrador da Sociedade Deportiva Compostela, un adestrador da provincia, un adestrador que mamou como nunca o fútbol na lama, o fútbol de regional, comezando dende abaixo no seu pastoricense local, e a partir de aí, pois foi incrementando categorías, incrementando nivel, ata agora, ata chegar a ese de Compostela, primeiro como analista e agora como segundo adestrador no equipo que compite na segunda federación. Así que damos a benvida a FIZ. Onde queres? Bueno, bons días a todos. En primeiro lugar, quería darvos as gracias, felicitarvos ao Concello de Burela e a Fútbol en Lugo por estas xornadas, especialmente a Fútbol en Lugo tamén polo traballo que facedes cada fin de semana polos campos da provincia para achegarnos o que pasa aos aficionados, facer protagonistas aos adestradores, aos xogadores, aos directivos, etc. Ao mesmo tempo, tamén quería darles gracias ao Compostela por permitirme estar hoxe aquí. Gracias a vos por asistir. Intentarei facer unha presentación amena que podades sacar cousas positivas da mesma. Vale. Non va isto. Aí está. Vale. Cando os compañeros de Fútbol en Lugo me propuxeron vir a falar, pois decidín contar a miña experiencia da tempada pasada como analista do primeiro equipo da Sociedade Deportiva Compostela, vale? A tempada pasada, a segunda B, foi unha competición moi complicada por dous aspectos fundamentais. Por un lado, o tema COVID, é unha liga moi curta, só na primeira fase 10 equipos, polo tanto, non había marxe de error, era continuamente competir, non podías fallar. E, por outro lado, a nova creación da primeira ref e segunda ref, entonces equipos con apostas tremendamente importantes por entrar no fútbol profesional ou, cando menos, entrar na primeira ref. Entonces, facía que a competición fora tremendamente complicada. Partindo de onde estamos, segunda B, Compostela, un equipo recién ascendido con continuidade, tanto de corpo técnico como de maioría de plantel de xogadores, vai intentar competir nesa situación. O que vamos a facer é, primeiro, ubicar como é a organización a nivel deportivo dentro do club, despois vamos a centrarnos xa no departamento de análisis, ver que recursos tiñamos para traballar no día a día. Facíamos fundamentalmente dúas cousas. Por un lado, creamos unha base de datos con tareas que realizaba o primeiro equipo, Iago e Rodri Ales nos adestramentos. Xeramos unha base de datos con esas tareas. Vamos ver un exemplo de como as clasificábamos e un exemplo dunha tarea. A continuación, vamos a propiamente pasar o que é o análise de partidos. Vamos presentar un microciclo dunha semana, como era a semana de traballo, para pasar a expoñer un informe dun partido concreto. Concretamente vamos a ver un informe do Pontevedra, do partido da segunda volta do ano pasado en Pasarón. Eso vamos a unir ca charla de Iago posterior, onde ele vai profundizar máis en eso, ver en función do que detectamos no Pontevedra o proxecto de plan de partido e o plan de partido que se levou a cabo. Entonces, este sería o corpo técnico o ano pasado, un director deportivo, un corpo técnico que sería Iago Iglesias, o adestrador, este ano é Rodri, o segundo adestrador, preparador físico, adestrador de porteiros, e un analista que era unha figura que o club neses pasiños que vai dando de medrar pouco a pouco, pois incorporou a tempada pasada, Este ano incorporou a de redactador. E por outro lado temos a coordinación de fútbol base, cos seus adestradores de base. Vemos unha frecha que une os adestradores de base cos colaboradores do departamento de análise, dese equipo que formábamos 5 persoas, porque dentro das limitacións da humildade do club, temos que intentar sacar recursos onde podemos. Entonces, adestradores da base ofrecémosles formación, que aprendan a realizar informes, a cortar partidos, a editar partidos,
que participen nas sesións do primeiro equipo, vendo as sesións. Ao mesmo tempo, eles colaboran con nós, axudándonos a elaborar os informes, a cortar partidos, etc. E ao mesmo tempo tamén creamos un sentimento de pertenza, facendo a xente da base partícipe do proxecto do club, dos logros do primeiro equipo, e implicándoas no proceso do día a día, vale? Agora xa pasando máis ao departamento de análise, concretamente, os recursos dos que dispoñemos para traballar. A nivel de persoal, éramos, como decía, 5 persoas, vale? Eu estaba como analista máis en contacto directo continuamente co primeiro equipo, co corpo técnico, perdón, e unha serie de colaboradores. Neste caso eran 4 persoas, Richie encargábase, axudábame a elaborar a base de datos de tareas, e despois estaban Cepeda e Isaac, máis Víctor, que está aquí presente, que non era do club, pero pola relación con él, que colaborou con nós, somos que facíamos os informes de equipo rival, vale? En canto ao material que utilizábamos, xa vedes que non é nada estrano, seguro que moitos equipos da terceira galega utilizan calquera destos recursos a nivel tecnolóxico, bastante accesibles calquera deles, vale? Permitíanos facer un traballo, creo que bastante axeitado para a categoría. Vamos dividir en 4 partes fundamentais os materiais que utilizábamos. En primeiro lugar, para a captación, para obter información dos outros equipos. Cando íbamos a ver un partido, pois podíamos utilizar, simplemente hai quen está máis cómodo con unha folla en blanco a escribir, ou unha planilla de rexistro que che vai guiando e axudando a recoller información, vale? A cámara, concretamente, nos utilizamos diferentes cámaras, pero a máis particular quizás é a cámara Veo. É unha cámara que nos permite ubicarla no campo e mover en función de onde sea a tarea, onde esteamos realizando a tarea. Gravamos todas as sesións, subímolas a unha nube de capacidade limitada, e temos todo almacenado aí, e permítenos ver as sesións, incluso na propia aplicación, na propia web, facer cortes, facer zoom, etc. E é moi cómoda no aspecto de que temos aí todo almacenado, vale? Cando necesitamos recurrir a calquer cousa, témolo aí. Para o tema do traballo de base de datos de tareas, pois é fundamental. Despois utilizamos Instat para ter información de outros equipos, vídeos, informes. Instat cada semana envíanos un informe detallado de equipo propio, de equipo rival, a nivel individual dos xogadores. Podría ser o iScout, similar, este ano é Instat. Despois tamén temos que recurrir a outras cousas, a outros medios, como pode ser a Televisión de Galicia, Footers, etc., porque ao mellor o partido en Instat non ten subida ata o lunes á noite ou o martes, e necesita ter antes para cortalo para preparar o informe, vale? Utilizamos outras webs, como poden ser Transfermarket, Preferente, para buscar datos concretos en un momento determinado tamén, vale? Para análise de partidos, fundamentalmente esas 3 programas que escribo aí. Longomatch utilizaba ano pasado, este ano a Adrián utiliza NAC Sport, e ClipDraw para as edicións, con NAC Sport xa ben incluído, vale? Para a presentación, un PowerPoint, é o que facíamos o informe de equipo rival. A partir de aí, Iago, el simplificaba o que quería mostrarles aos xogadores, sacaba o consideraba máis importante dun PowerPoint, vale? Podía ser Momavi ou outro calquera, outro programa calquera. E para a compartición, pois simplemente unha Drive, compartíamos por o Drive, por WeTransfer, pasábamos archivos pesaban moito, ao propio WhatsApp. É dicir, como vedes, calquer recursos bastante ao alcance bastante humildes e ao alcance de moitos clubs. Vale, das 2 cousas que facemos fundamentalmente, por un lado estaba a tareas, as bases de datos de tareas. Clasificábamos as tareas do seguinte xeito, en circuitos, rondos, finalizacións, posesións, rodas de pase, transicións, xogos de posición, partidos condicionados e situacións tácticas tanto defensivas como ofensivas. Vale? De cada unha destas tiñamos un PowerPoint, unha carpeta con tareas. Vale? A continuación vemos un exemplo de unha tarea. Facíamos isto con todas as tareas de todos os adestramentos do ano, vale?
Esta é unha ficha tipo, onde poñíamos o número de xogadores, a organización, o espacio, o tempo, unha descripción gráfica, os obxectivos que pretendíamos ca tarea, a nivel ofensivo, defensivo, condicionales, psicolóxicos, e a descripción da mesma, vale? Un espacio para variantes, aquí abaixo tamén poñemos, importante, a sesión e a data na que se fixo, por se necesitamos ir á plataforma de Veo, para ver, aquí temos un corte da tarea, para ver toda a tarea completa, vale? É un vídeo, esta é unha tarea, unha conservación de principios de pretemporada, pois tarea tipo do traballo semanal do modelo de xogo de Iago, con diferentes variantes, metendo despois transicións, metendo diferentes comodines, obrigar a dar X pases nunha determinada zona para conquistar esa zona, etc. Vale? E facíamos isto, unha ficha así de cada tarea, como decía. Pasamos agora ao que é o análise propiamente dito. Análise de quen? A ver, podes facer análise de equipo rival, de equipo propio ou de xogadores. De equipo propio, o que facíamos era cortes do partido e o luns intentábamos que o corpo técnico estivera dispoñibles para traballar sobre ele, sobre o modelo de xogo do equipo propio. Eso facía o Iago e Rodri, Alex, o corpo técnico, vale? Cando facemos o informe, o traballo, eso vamos ver a continuación cando vos presente o microciclo, vale? De quen dixen que facíamos o informe de equipo rival, fundamentalmente este departamento, onde pois buscamos contextos que se asemellen ao que consideramos que nos vamos a encontrar o fin de semana, vale? Se vamos a analizar o Pontevedra, pois non nos serviría de moito analizalo no partido que xogou, por exemplo, en Llanera, un campo artificial de 90x50 que non se vai parecer a nada ao que nos vamos a enfrentar a eles en Pasarón ou no Vero Boquete de San Lázaro. Que observamos? Pois cando facemos un análise dun partido fixámonos fundamentalmente en tres cousas. En primeiro lugar, o estilo de xogo, a ideoloxía dese equipo, o que propón a nivel xeral. En segundo lugar, o modelo de xogo xa propiamente dito, é dicir, os seus principios do seu xogo, subprincipios, subprincipios. Por último, onde ten o éxito ese equipo, vale? Onde é determinante, quenes son os xogadores determinantes, como consigue facer daño, como lle marcan os goles a ese equipo. Esas tres cousas son as que fundamentalmente analizamos. E como? Pois facemos unha observación mixta, por un lado, unha observación globalizada, especialmente os primeiros 10-15 minutos de partido, onde realmente se manifesta o plan de partido do adestrador, é unha observación que nos permite ver os posicionamentos, como se colocan os xogadores, en que posición está cada un, o sistema, etc. O estilo, onde se manifesta realmente o estilo de xogo e a ideoloxía. E por outro, a continuación facemos unha observación fásica, é dicir, máis concreta, xogada a xogada, posesión a posesión, conservación a conservación, que é onde vamos detectar realmente os mecanismos de xogo dese equipo, onde vamos detectar eses principios e onde están os motivos por que ese equipo fai gol, consigue bons resultados, consigue materializar xogadas, consigue xerar ocasións, lle xeneran a eles, etc. Vale? Visto isto, pasamos a ver un microciclo de traballo, vale? O equipo, por exemplo, adestraría luns, martes sería de día de descanso, mércores adestramento, que podía ser doble sesión, xoves adestramento, venres adestramento, sábado adestramento, domingo partido. Vale, partido, imaginamos, xornada 10. Vale, ese sería o microciclo do equipo. Departamento de análise. Hoxe, luns, temos que ter disponibles os cortes de equipo propio para que os teña xa o adestrador do primeiro equipo para traballar sobre o modelo propio. Vale? Equipo rival. Onte, que foi domingo, ou mellor, o sábado, xa temos que ter 2-3 partidos analizados do rival que nos vamos a enfrentar na xornada 10. Vale? Co rival do vindeiro domingo. Para entre hoxe e luns ter listo o partido que xogaron onte, na xornada 9,
para mañá martes, luns á noite mellor, martes todo máis tardar, ter informe elaborado para poder xa planificar o resto de semana, a partir de mércores, adestramentos, co plan de partido que se vai a preparar para ese partido da xornada 10. Despois, a golpe de xoves, venres, incluso algunha semana sábado, elaborábamos uns vídeos de un minuto e medio de cada xogador do equipo rival para pasarlles aos nosos xogadores, especialmente que tiveran en conta eses duelos directos, laterales coñecer un pouco a extremos, centrales coñecer a delanteros, se son xogadores de ir a espacio, de disputa, etc. E compartíamos con eles para que os puderan ver eles no momento que tiveran. Intentábamos que estes cortes, que este análisis individual de cada xogador dun minuto e medio, fora tamén no contexto ao que nos vamos a enfrentar nese xogador. É dicir, de pouco me serviría, se vou enfrentar, por exemplo, a Compostela, ir a Instat e coller uns cortes de Pablo Antas cando xogaba no Bergantiños ou no Rápido de Bouzas, que nada teñen que ver co Pablo Antas que xoga hoxe no Compostela, por exemplo. Despois estamos moi atentos, venres, sábado, domingo, a últimas noticias, prensa, Twitter, convocatoria de equipo rival, a roda de prensa do míster, tamén vemos a do partido anterior, a pós-partido, sempre sacan información, saliu contento, sensacións, xogadores que entraron e o fixeron ben, para algunha pista de cara ao partido do domingo. Durante esta semana, ao mesmo tempo que facemos todo isto, tamén estamos xa traballando no partido da semana seguinte, da xornada 11, porque este sábado e domingo temos que ter 2-3 partidos listos do equipo da xornada 11. Outras cousas que podría facer un departamento de análisis, un proxecto de plan de partido, un informe pode ser descriptivo, como son os que facemos nós, ou pode ser prescriptivo, é dicir, que a maiores propoña cousas de como enfrentar. É dicir, podemos poñer que o Pontevedra defende un 4-4-2, que salta en bloque alto en reinicios con 3+2, etc. Ou podemos a maiores propoñer cousas de como contrarrestar eso, como atacar eso, incluso propoñer tareas. Eso nós non o facíamos, non era algo que se nos demandaba, ademais, pois, bueno, tanto Iago como Rodri nese aspecto son realmente moi bons, preparando tareas, preparando semana, preparando planteamientos, e era algo que nos demandaba, pero, bueno, que podería, en moitos departamentos de análisis, pois pode ser, igual que o plan de partido. É certo que durante a semana, adestramentos de mércores, xoves e venres, estamos en campo, tanto eu ano pasado como Adrián este ano, para coñecer mellor o modelo de xogo propio e facer mellor os informes, buscando o que nos pide o adestrador, e sempre intercambia as opinións. A parte, xente cercana como son eles, sempre dicen que pensas desto, que te parece isto, tal, e en ese aspecto dá gusto porque, bueno, fante partícipe de todo e fanche traballar con máis ganas. Con isto remato isto e pasamos a un informe propiamente dito, Un informe pode estar basado en campogramas, campos con figuras, xogadores, flechas, pode ser un informe de datos, estadístico, pode ser descriptivo a base de comentarios técnicos como é este, e máis de contido videográfico. Fundamentalmente son comentarios técnicos e contido videográfico. Canto aos datos, conseguir dato fiable traballar sobre el a veces é complicado para conseguilo e fai falta tempo, facer un filtrado, axeitado, etc. E tampouco dispoñemos de excesivo tempo, entón tínhamos que priorizar outras cousas. É certo que tiñamos en conta datos, cando nos chegaban os informes de Instat, importábanos, por exemplo, tema de disputas, sabíamos que polas características do noso equipo, pois se conseguíamos estar un 48, 49, 50% de disputas ganadas, pois tiñamos moitas opcións de ganar partido, tanto a posesións, en que zonas do campo temos posesións, etc. Informe, como dixen, do Pontevedra, partido da segunda volta en Pasarón. En primeiro lugar, adestrador, unhas características do adestrador.
moitos casos coñecémolo, como pode ser o caso de Luisito, coñecido aquí no fútbol galego, pero pode ser esta situación que te enfrentes a adestradores de outras comunidades que coñezas menos. Entón, é importante unha breve reseña sobre a súa ideoloxía de xogo, sobre que sistemas suele utilizar, e ao mellor algunha información máis, pois, bueno, porque ao mellor a un entrenador na roda de prensa pois lle preguntan algo do outro, pois facilitarlle na medida do posible o que poidamos a labor e que teña coñecemento de algunha característica do estado do equipo rival. Información, últimas novedades do equipo rival, últimas alineacións, intentamos colocar 2, 3 últimas alineacións, da primeira volta tamén, se xogamos como visitantes unha imaxe do estadio coas dimensións. Aquí só hai 2 alineacións, porque Luisito estaba recén chegado ao Pontevedra e considerábamos que era absurdo colocar as anteriores. O ano pasado pasounos varias veces, Salamanca adestrador primeira semana ou segunda, Rubén de la Barrera segundo partido no Deportivo, Luisito terceiro partido era contra nós, incluso Racing de Ferrol, esa mesma semana, a golpe de mércores, cambian de adestrador, romper os informes todos que había feitos, poñerse a buscar datos de Cristóbal Parralo, cando adestrou no Alcorcón, cando adestrou no Racing de Santander, e a ver que propoñen esos equipos para ir cunha mínima idea ao partido, vale? Unha seguinte ficha dos xogadores, datos, posición, lateralidade, altura, idade. Outra con campo, con imaxes dos xogadores para ver por posicións onde suelen ubicarse. Posible 11, que penso eu que pode salir o domingo, basándome no partido anterior, últimos resultados, roda de prensa, noticias, vale? Algún comentario, vale? No que me baso para poñer que poden xogar así, altas, baixas, dudas. Posible 11 titular, ese posible 11, comentarios técnicos dos xogadores a nivel individual, vale? Dos 12, 13 que suelen xogar habitualmente. Momento con balón. Ataque, xa vedes, son todo comentarios técnicos moi claros, moi sencillos, que se entendan. Por exemplo, buscan verticalidade para llegar rápido a puntas, progresión por fuera, juego directo, no automatismos colectivos en ataque combinativo, pero jugadores con calidad por dentro, peligroso zona de finalización. Neste aspecto son todos, non enredamos moito máis, vale? Buscamos cousas concretas, claras. E un exemplo de contido videográfico, non vamos poñer máis porque sería... non nos daría o tempo, vale? Vale, inician combinativo, despois combinan, pero non asumen riesgos. Inician para buscar puntas, ganar segundo balón e a partir de aí ser verticales. Vemos outro exemplo, directo sobre puntas que se escalonan, xente por atrás para segundo balón, consiguen ganar segundo balón, e xogo directo a correr, vale? Posteriormente, isto verédelo máis detallado con Iago. Diferenciamos tres momentos, os tres posicionamentos avanzado, estaba en fase ofensiva, reinicios, creación, finalización, xogadores importantes cada fase, momentos sin balón, o mismo, distintos posicionamentos, avanzado, plegado, replegado, cos vídeos en este lado de aquí dos diferentes posicionamentos, vale? Transición ofensiva, transición defensiva, balón parado, ofensivo e defensivo. Vedes que aquí metemos algunha imaxe. Normalmente facíamos dous informes que eran similares, só que un contido de vídeos e despois había outros sin os vídeos nos que metíamos a capturas de pantalla das imaxes que estaban editadas, vale? Con eso facíamos un informe que imprimíamos para telo a man no vestiario, no autobús e poder traballar sobre el telo máis accesible, vale? O mesmo, e un resumo final de todo, vale? Puntos débiles, puntos fortes. Con isto sería un informe, xa vedes que non é nada
do outro mundo, é un informe normal que seguro que moitos equipos en terceira división pois fan como este. Facer un informe así, ao mellor para hoxe vir aquí, un traballo final de algo, pois é relativamente sencillo. O complicado desto é facelo todas as semanas, non acabaches un, xa estás con outro, ser constantes para facer todo eso cada día, eso é o realmente complicado. Ten satisfacción, porque cando consigues que se ven cousas, que aportaches algo ao corpo técnico de que se un partido se ganou e foi por onde se dixo, pois ten satisfacción importante, pero ten moitas horas detrás e moito traballo. Sorte traballar nun corpo técnico como que estaba eu, que tan cercano como dixen antes e que te axudaba e facilitaba todo isto, vale? Para finalizar, nada, darvos as gracias, gracias tamén aos clubs da provincia, que me quero acordar deles onde estiven antes, vale? Que se antes non tivera a oportunidade de estar aquí con eles, se alguén apostara por mí, pois hoxe non poderia estar disfrutando isto como estou facendo, especialmente ao Pastoricense, vaya. Nada, moitas gracias e calquera dúda que teñades ao longo do día falamos, etc. Vale?